Son pezas de algo máis dun quilo. No seu interior agochan costela de porco adobada. Foi elaborada con costela de porco, máis a corteza do porco, e se adoba con sal, allo e pimentón, e despois o embutimos na tripa no cego do porco. Son butelos, ou mellor dito, Este nós chamámoslle na Fonsagrada o corondollo, que é a parte cega do intestino do cerdo. logo está o que se fai no estómago do porco. Este é o auténtico butelo de Fonsagrada, que está feito no estómago do cerdo. Entonces leva o que levan os butelos de Fonsagrada, costilla, unhas cuantas pieles, pimento e sal e nada máis. Unhas 10 toneladas de butelos e corondollos puxéronse a venda esta mañá na primeira xornada da feira da Fonsagrada. Algúns saían xa esta mesma mañá cara a outras provincias. Levamos moitos anos vindo a isto, porque é unha calidad excelente. A realidade é que é excelente. Llevamos panceta, llevamos tocino, llevamos androlla, llevamos botelo, llevamos cachola e depois llevamos chorizo picante, del dulce e cebollero. Antes de mercar, sempre hai posibilidade de degustalo embutido. A verdade é que está moi bo, notase moito a calidade do produto. Ten moita costela, está moi rico. Moi rico, moi rico. Merece a pena vir a Fonsagrada. A 22ª edición da feira presenta produtos cárnicos novedosos como o chourizo de xabaril procedente da sala de despiece de caza maior da Fonsagrada. A única que hai en todo Galicia de caza. Entonces, pois empezamos a facer unha elaboración co chourizo, pois, próximamente empezaremos con salchichón e a ver que vai pasando. Canda a crianza tradicional, ábrese paso a ecolóxica. Son produtos certificados a través do CRAEGA e, é un proxecto que esperemos que nos dé unha proyección larga e, sobre todo, porque estamos nun momento onde a xente cada vez máis pide produtos saludables. A Feira do Butelo da Fonsagrada estrea declaración de festa de interese turístico galego. É unha feira a que acude muchísima xente, aquí temos unha muestra, ahora mismo xa hai unha plena efervescencia todo o que é esta carpa, e sin lugar a dudas, pois isto vai a máis, estamos moi contentos de que isto, un produto exquisito, un produto reconocido xa en toda a geografía do norte de España, incluso fora de España tamén, como é o butelo, pois teña este poder de convocatoria. O Concello conta coa chega de 6.000 euros da Deputación para organizar o festexo gastronómico. Intentamos dinamizar a economía local e poñer en valor produtos tradicionais, neste caso no butelo, pero como para a semana que ven é a androlla, a troita en maio e o chícharo, e en todas esas actuacións está detrás a Diputación. O bo tempo previsto tamén para a xornada de mañá domingo axudará, sen dúbida, a superar os 5.000 visitantes do ano pasado.